Berce do Ulla nace como unha asociación veciñal apartidista que ten como obxectivo os seguintes fins: a defensa, estudo, promoción e divulgación do patrimonio cultural, ecolóxico e ambiental dos concellos que conforman a comarca da Ulloa. Prestar apoio e procurar asesoramento á veciñanza sobre cuestións que poidan afectar a convivencia ou os intereses colectivos de calquera índole. Organizar e promover actos culturais e informativos, tanto dentro como fora da comarca, coa finalidade de a dar a coñecer e de procurar o seu coidado. Para levar a cabo os seus fins, a asociación poderá organizar as seguintes actividades: promover actos encamiñados á difusión, coñecemento e preservación dos bens comúns da veciñanza dos concellos indicados. Dar a coñecer entre os socios en particular e a veciñanza en xeral aqueles actos, proxectos ou iniciativas que poidan afectar a convivencia ou o patrimonio, tamén cultural e ambiental, da comunidade. Organizar congresos, mesas redondas ou calquera tipo de actos informativos relacionados cos fins do colectivo. A colaboración con todo tipo de entidades públicas ou privadas que lle permitan acadar os seus fins. Elaborar, publicar e solicitar informes e estudos sobre a comarca ou de cada un dos concellos integrantes da mesma. Esperamos cumprir coas expectativas marcadas e contar coa colaboración de todos vós. Por un futuro sempre mellor.